A proposta do Grupo de Goberno de solicitar un crédito de 597.000 euros ao Fondo de Cooperación para a Rehabilitación e Conservación do Patrimonio convocado polo Instituto Galego de Vivenda e Solo saiu adiante cos votos de PP e PSOE e a abstención do BNG. Trátase dun préstamo sen xuros a devolver nun prazo máximo de 8 anos que permitirá acometer varias actuacións de conservación así como de mellora de eficiencia enerxética. Entre elas as melloras dos lavadoiros de Lesende e Meixonfrío, así como a rehabilitación da igrexa de San Xoán de Lousame, para as que o Concello solicita o 100% do total dos proxectos. En canto á pavimentación do núcleo de Camboño, orzamentada en 210.000 euros, o Concello solicitará financiamento para sufragar o 30%, que supón algo máis de 60.000 euros. Por último, actuarase na rede de alumeado público de Aldea Grande, Marracín e Tállara para reducir a contaminación lumínica e o consumo enerxético, coa instalación de equipos máis eficientes. Para este proxecto, cun importe de 250.000 euros, solicitan un crédito próximo aos 38.000, que supón o 15% do total.